momentos que más suenan. Y lo mejor, te tenemos a ti. Eso sen lugar a dúbidas, terte aí ao outro lado, esas mensaxes que van chegando aquí a radio, cando me vedes pola rúa, Ángela, a mí, eses parabéns que recibimos son gratificantes, para continuar, para facer radio de proximidade, como nos definiron no seu día. E hoxe imos falar de algo, penso que moi relevante. Santiago de Compostela está asociado a mil historias, pero tamén a un ocio nocturno que foi mudando ou non, que foi transitando, que ten popularidade uns negocios, noutra tempada outros, pero temos un ocio nocturno unido, pois eso, a unha cidade universitaria, que nos gusta divertirnos. Claro, eso ten unha serie de consecuencias, sobre todo que dende o Concello de Santiago penso que é aplaudible esta proposta, queren concienciar os máis novos, moitos menores de idade. E que mellor que sexa un policía local o que patrulla dende aí non sei cantos anos, agora yo pregunto, as noites en Santiago de Compostela, e supoño que se atopará con mil circunstancias. Unha cousa é a sanción, outra cousa pero tamén é a prevención. E aí é onde xurden estas iniciativas. Vamos a saudar xa os diferentes convidados. Xan Duro, que é o concelleiro de Mobilidade, Convivencia, encargado a Policía Local, entre outras áreas, de Santiago de Compostela. Xan, bos días. Pois mira, decía hoy que era o micrófono que iba, e xusto era o que non iba, pero xa está, solucionado. Agora sí. Pois bos días de novo. Bos días, Xan. Expliquene un pouco ben, prevención, estas charlas que pululan polos centros escolares, nas AMPAs e demais? Sí, algo de prevención, pero eu quero facer fincapé na parte de concienciación. O sea, porque evidentemente o ocio nocturno, todos participamos en ocio nocturno en algún momento das nosas vidas, outros menos, sen dúbida. Sí. Pero, bueno, sí que ten bastantes consecuencias si non está ben enfocado pois para o conxunto da ciudadanía. Entón, nos o que queremos apostar nestas charlas é para que a xente máis nova, a xente que está iniciando o mundo do ocio nocturno, pois que pense nas consecuencias para a xente que non está no ocio nocturno. É dicir, facer ruido na rúa, manchar, etc. Eso afecta a convivencia, non tanto polo consecuencia sancionadora que poda ter, que efectivamente a ten, sino polo que afecta aos teus conciudadanos que comparten contigo o municipio. Entón, pois, eso, creo que esa é a liña máis importante desto, que sepamos distinguir, pensar nos demais e concienciarnos de que o noso ocio nocturno non pode ser un problema para as persoas que non estén nese momento. Isto non é mudar a situación de un día para outro. Isto é pouco a pouco ir concienciando a xente. Todos fomos adolescentes, todos saímos na rúa, todos o facemos ayer de hoxe, e cando un está nunha situación, esquécese da outra. O mesmo pasa cando un é conductor e peón. Pois isto pasa igual, non? A concienciación é lenta, pero buscaremos que efectiva. Sí, eu creo que esa é a liña a seguir. Unha administración pública que se dedique exclusivamente a sancionar, pois non vai conseguir os fins que está buscando se non faz un traballo de fondo a medio e longo prazo de concienciación. E, bueno, esta cidade, como ben dixeches na introducción, está moi vinculada ao ocio nocturno, fundamentalmente polo ámbito estudiantil. Eso mudou moito tamén desde a década dos 80, mudou moitísimo. Xa non hai esas inmensas concentracións que había prácticamente a diario, e agora pois son en datas sinaladas ou en locais moi determinados, pero, bueno, sigues tendo aí, hai un dereito, hai unha realidade hosteleira, que é o ocio nocturno, que evidentemente pois tamén aporta a cidade, pero, insisto, temos que ver de que forma encamiñamos a convivencia entre os que están despertos e os que están durmindo. É verdade. Martín Gamba, que o temos por aí, que amiguete, pues eso, dende moitos anos, é policía local, e o encargado de impartir estas charlas. Xa se estreou no Peleteiro, hoxe tes unha, xusto ao finalizar esta entrevista, no Rosalía, penso. Martín, bos días, benvido. Hola, bo día. Claro, é concienciación, é prevención. Que son estas charlas? Porque que público tes diante? Como enfocas estas charlas? Mira, porque o público adolescente non é doado, O obxectivo é ese que acaba de dicir o concelleiro, o sea, comparto punto por punto que acaba de dicir. Engadir que
trátase de concienciar a través dun aula. Que quero dicir con isto? Non é o mismo tratar de concienciar a unha persona que está no fragor da noite, con 4 copas de máis, nunha intervención policial que hai moita xente arredor, que sentado nunha aula tranquilamente, que vexa as consecuencias de moitas conductas que se dan no ocio nocturno, pois veno de outro punto de vista. Por isto se tratan esas charlas, de que vexan esas conductas tranquilamente, sentado nun aula, e que se poñan na pel do outro. É dicir, sí, efectivamente, poñolle moitos vídeos, moitos exemplos, por exemplo, o ruido que fai un botellón. Entonces eu cando lle pregunto, pois, este ruido que fai un botellón, vos imaginade que tratades de dormir con isto aquí ao fondo a uns poucos metros. Pois din, pois claro, non se pode dormir. Ou tamén a intervención policial. Vos, se forades policía, que faríades neste caso? Pois moitos casos son bastante máis radicais do que a intervención policial pois é día a día. Eu sei que faz moi ameno, vivín algunha en Fontiñas, Ángela Mosquera adentrouse outro día no peleteiro. Non é un policía botando a bronca. No. Isto non é eso. No. De feito, comentabas antes, todos fomos rapaces, todos salimos de noite, pois é así precisamente como se empezo. Ted en conta que a esa persona que tedes aquí non a vexades tamén como un simple policía. Eu tamén tuve a vosa idade, entonces facerlle ver que un policía tamén empatiza con moitas situacións derivadas do ocio nocturno nesas persoas que salen. Pois deso se trata, un pouquiño informar da legislación, evidentemente, para iso estamos, para iso a policía un dos seus obxectivos é facer cumplir a lei. Pero non é ese o obxectivo. É un dos obxectivos, pero non é o principal. O principal é o que acabamos de decir, concienciar. Multar, a veces, claro que hai que multar, pero é a última das opcións. Claro, estamos falando de menores de idade. Non é o mesmo unha infracción ou algo que fai un menor que fai un maior de idade. De cara á lei, de cara á sanción e de cara á repercusión que poden ter ou non os pais ou tutores. Isto é así. Isto tamén se explica, non? Efectivamente, que responsabilidade ten un maior de idade ou un pai ou unha nai sobre esas condutas que adopta o seu fillo durante o ocio nocturno. Pois isto tamén se explica que tipo de responsabilidades, aparte de explicar a normativa aos pais que moitas veces son descoñecedoras dela. Concelleiro, o de berrar penso que é un dos factores que temos que erradicar pouco a pouco. Non sei se os botellóns tamén preocupan. Que factores preocupan como concelleiro de convivencia no capítulo nocturno en Santiago de Compostela? Home, nos aspectos de convivencia, efectivamente, os botellóns... Festas en pisos tamén, que son... Eso é unha das constantes das noites de ocio. Efectivamente, ti cando estás, como ben dixo Martín, cando estás no medio dun botellón ou tal, ti non te das conta realmente da cantidad de ruido que faz, ou cando estás nunha festa da tua casa, pois estás contento e feliz, e faz ruido, pero non te das conta de canto ruido. Entón, esa pedagogía do vídeo, do exemplo en directo abre moitos ollos, e daste conta que realmente eres un tremendamente... E logo ten unha derivada todo isto, pois os ouriños na rúa, vasos, botellas rotas por aí ciscadas, bueno, ten outros problemas derivados que son, eu creo que son máis de sentido común xa. Eu podo entender que un día berres máis alto porque estás no medio dun grupo de xente e non te das conta, pero o outro xa é feito a mantenta, entón eu creo que é máis grave. Pero bueno, é fundamentalmente iso, que realmente non nos damos conta das molestias que xeramos pois, cando estamos nun momento de festa. E depois que con 3-4 copas saia a vena artística de moita xente, isto de cantar, de verdad... É que algo de sentido común, sábese que se está molestando, pero un está tan metido nesa voráxine da noite que... En fin, fan preguntas, decías tú outro día, non hai preguntas tontas, nin moito menos, que algúns pode dar por fe. Que pregunta a mocidade? Bueno, hai certas preguntas que se repiten unha e outra vez. Nun principio, cando lle pos a legislación como está redactada, pois chámalle moita atención, e incluso, pero eso como pode ser así? Unha vez que se lle explica cal é... Porque te explicas a normativa. A normativa. Que as cidades, non? En si mesmo. Todas, efectivamente, as ordenanzas de convivencia. De convivencia. Isto é por cidade, por municipio. Claro. A pregunta estrela é: pódeme denunciar por estar nun botellón sin tomar unha bebida alcohólica? Vale, isto é unha pregunta para min ou... No, esa é unha pregunta que fan habitualmente. Bueno, non sei. Concelleiro, pode ser ou non. Claro, porque estás nun botellón, estás participando dun botellón. Que nese momento non estés bebendo... Efectivamente. Non? Pero non estás bebendo, pero estás alterando a convivencia, que é do que se trata. Vale. De evitar precisamente esas situacións, de alterar a convivencia. Vale. O botellón en sí mesmo está prohibido en Santiago de Compostela, concelleiro. Sí. Hai botellón en Santiago de Compostela. Efectivamente. Un botellón, podemos dicir,
controlado, non sei se esa expresión. A ver, non hai moito botellón, hai pequenos grupos que poden organizar, xuntarse en algún sitio, non hai botellóns como había hai anos que se ocupaba a Alameda estaba ocupada polo botellón, eso xa non existe. Puntualmente, en dúas datas sinaladas, que as festas da Ascensión e a festa do Apóstolo, aí sí que hai multitude de microbotellóns, vale. E notase moito Dúas como que datas concretas do ano. Sí, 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 o resto, pois sí que hai grupiños pequenos de xente por aí repartida, pero non hai estos macro botellóns que había antes. Eso conseguiuse controlar. Bueno, pues vanse dando pasos. Tamén é certo que o clima en Santiago de Compostela tampouco acompaña moito para poder disfrutar ao aire libre dese beber en común. Que máis preguntan? Sobre todo, preguntas referentes ao botellón, sí. Bueno, a pregunta estrela no botellón é esa. Sí. Despois, sí, como a temática divido en 3 bloques, pois ocio nocturno dos locais, ocio nocturno na vía pública e ocio nocturno nas casas, nas zonas privadas en xeral. Pois, bueno, unha das preguntas estrela tamén, non hai un primeiro aviso nas casas cando estou facendo unha festa? É un mito que hai. Pois, preguntas son sempre as mismas. O sea, preguntas se hai un primeiro aviso para continuar un pouco coa festa. Se hai un comodín, por así decirlo. Sí, é unha das preguntas tamén estrela. Son preguntas cargadas de inocencia, pero que dá un pouco a liña que queren de festa, de diversión, en de que non corten o rollo. Esa é a expresión. Pois non abra a porta, é outra pregunta que... Unha reflexión que moitas veces... Están obrigados a abrir a porta nunha chamada da policía local ante unha intervención. Debes abrir a porta, sí. Pode a policía local atravesar esa porta? Non é un dos supuestos nos cales un policía poida acceder a unha vivenda, pero explícase o feito de non abrir unha porta que consecuencias posteriores lle trae o simple feito de non abrir a porta, aparte da infracción pola festa que estén nese caso facendo. Estamos sumado, pois supoño que estas son as charlas que se imparten en cantos centros educativos se van visitar? Tedes a cifra máis menos? O ano pasado fixamos pleno. Sí? Sí, nos centros, nos IES pleno. En todos? En todos. En todos os IES? En todos. Agora retomamos de novo co ese mesmo público, a idea cale. E chegar ás mesmas cifras. Sí? Sí, como sí? Cando menos. Nos sempre que hai, claro, está a petición das charlas está aberta, se poñen en contacto os centros, se poñen xa en contacto directamente con Martín, entón, pois, mentras haxa capacidade e el teña vontade... Vale. Tamén cos pais, tamén cas AMPAs, están participando ou é máis con público estudiantil quen está participando? Hombre, o enfoque máis cara os públicos pero se teñen feito tamén actividades, se fixo unha moi interesante. Porque Fontiñas unha foi cunha AMPA, ¿no? Que a solicitou e que se deu, ¿no? O ano pasado fixos unha experiencia piloto, por así decirlo, coa AMPA de Fontiñas. Fontiñas estaba cheo esa aula. Sí, e a Salle tuvo moi boa acollida e por eso este ano o concelleiro decidiu impartilas ou facelas extensivas a todas as AMPAs que o soliciten. Preguntan o mesmo aos pais? Sí, bueno, as inquietudes son diferentes. Sí, porque as preocupacións son diferentes. Penso que sí. Non é o mismo a inquietude que ten un pai ou a preocupación que ten un pai referente a que pasa no ocio nocturno, porque sempre pensa no seu fillo, que a preocupación que ten un alumno, un usuario do ocio nocturno, que a súa única preocupación é pasalo ben e que non me pilla a policía en moitos casos. Concienciación, con xente, que edades teñen estas charlas? Quenes son os receptores? Teñen entre que idade e que idade? Más menos. Nos IES é unha idade entre os 16 e 17 anos. Por aí. Tamén se imparte este tipo de charlas nas residencias universitarias, aí xa a idade xa un pouquiño máis, xa estamos falando de que non son menores de idade. E despois, claro, os pais, bueno, pois de todas as idades. Vemos o parte diario da Policía Local que chega aos medios de comunicación e vemos que durante o día, pois algunha colisión, algún tipo, pero por a noite, ouriños, sancións, visitas a pisos. Hai máis frenetismo na Policía Local no capítulo nocturno, máis actividade, non sei se máis patrullas tamén. É distinta, as patrullas depende dos días, sabedes que hai días que son pico de actividade nocturna, días que non, entón organizamos un pouco o servicio nese sentido. A actividade da Policía Local eu creo que é bastante frenética durante as 24 horas. É certo que na banda nocturna pois o tipo de intervención son distintas. Hai moita, pois se acerca mércores xoves hai muitísimas festas en pisos, efectivamente ouriños, algún grupo que este cantando, etcétera, pero bueno, se teñen que mover por toda a cidade para facelo, así que estou seguro que Martín se pode contar que aburridos non están. Sí, non? Os controis, por exemplo, de alcohol e drogas en Santiago dependen da Policía Local, non? Os realiza a Policía Local. Non sei se outro corpo pode realizalas. Bueno, o reparto está feito en casco urbano, faino a Policía Local, hai uns límites da cidade, despois no que é a zona
do rural, pois aí xa é competencia da Garda Civil. Non sei, hai algún esquema, algunhas cifras que digan hacia onde vamos, se somos máis responsables, se non, se as diferentes campañas da DGT ou o civismo que temos, tamén agora que se fala de baixar a taxa, temos máis concienciación, seguimos pecando de coller o coche en Santiago de Compostela, o número de incidencias, non sei se hai algún gráfico que nos indique hacia como estamos. Bueno, son picos, hai temporadas de máis... O verán, entendo, non sei. Navidades, as teas de Navidad, o verán, sí, hai picos, pero bueno, ahora aquí non teño os datos estadísticos pero sí, son picos, hai temporadas de máis consumo e hai temporadas de menos. Bueno, capítulos desagradables pola noite un pódese atopar de todo, non? Como policía local. Bueno. Non sei se será desagradable sea a palabra, pero coa realidade que a veces nos ofrece o capítulo nocturno, porque cantos anos levas na noite de policía local? Vou para 22 de servizo e 15 de noite. Claro, entrar no capítulo de curiosidades dentro de todo iso, non sei se falta un pouco a pulcritude que debe ter un policía local, pero cousas que siguen sorprendendo incluso. Sí, vamos a ver, falabas de que como se foran todas malas experiencias, tampouco é así. Tamén hai moi boas experiencias. Sí, por exemplo, revertimos sí, vamos a ver, é que o que tes que quedar moitas veces, o sea, moitas veces vas pola rúa, pois na túa vida particular é unha persoa que axudaches que non recordas nada, pois que te recoñece, que che agradece ese servizo prestado. E bueno, outra destas as charlas tamén é ver tamén un pouquiño facerlle chegar o traballo da policía, como actúa, porque actúa, e que empaticen un pouco tamén co que é o traballo policial. Cantas veces non escoitamos eso de chamei a policía, veu, a festa segueu, non fixo nada. Pois explícaselle, porque entenden eles que non fixo nada, que non é así, e que medidas posteriores segue a administración para tratar de sancionar esa conducta que é constitutiva dunha infracción. E bueno, pois explica así tamén un poquinho eso, que chega a policía, chamei por unha festa e a policía tardoume. Pois explícase, pois mira, pois igual tardou porque había outros servicios, desgraciadamente os efectivos son os que son, e houve outros servicios que houve que priorizar por estes motivos. Entón tamén se lle explica un poquinho o que é a nosa labor. Concelleiro, falamos de convivencia, falamos en tres eixos que así o define, na casa, na rúa e nos locais. Hai algún local que foi precintado precisamente por non facilitar a convivencia, por estructuras dentro... Que ocurre con eses locais que... A ver, o que pasa, digamos, da porta do local cara á rúa non é responsabilidade do local, excepto se sacan bebidas para fora. Vale, vasos, digamos. Efectivamente, eso sí que é responsabilidade local, ou que teña as portas abertas a partir de determinada hora que as teñen que ter cerradas, etc. Ahora, dentro do local, evidentemente, ten que guardar todas as medidas que marca a legislación vixente en cuestión de señalización, en cuestión de ruidos, en cuestión de tracción de humos, etc. E o máis problemático, pois sempre, e vos como profesionais da radio vexo o local que tedes, pois é o illamento do ruido. E entón sí que hai locais que, bueno, se van facendo probas de son, pois por denuncia de veciñanza, que se vai á habitación onde durme esa persoa e se toma unha medición, e se a medición supera o que permite a lei, que son, e falo de memoria, creo que son 20 decibelios, 25 decibelios nocturnos, pois aí depende do que se supere esa tasa, pois actúa dun xeito ou outro, pero se ten moitísimo, se intenta ter o máximo control sobre as consecuencias dese ocio nocturno sobre o descanso da veciñanza, porque son dous aspectos que teñen que convivir, pero para convivir de noite teñen que ceder un poquinho as dúas partes, pero fundamentalmente ten que ser o local, ten que ser perfectamente allá, que é o maior problema. En Santiago de Compostela, cidade, vemos día a día tamén efectivos da policía local en afters, bueno, café-bar reconvertidos en after, que abren a partir de unha certa hora. Tamén se anunciou a bombo e platillo, medios de comunicación anunciando o regreso dun after que durante un tempo estivo pechado e demais. Isto preocupa, isto é preocupante, ¿no? Sobre todo para a comunidade dos veciños. Sí, claro que preocupa. A ver, o que entendemos por un after, quero dicir, se ti tes unha licencia de cafetería, ti podes abrir ás 6 da mañán hasta creo que ás 11 ou 12 da noite, non falo tamén de memoria. Entón, a partir de 6 da mañán, depende que tipo de clientela teñas. Se é o traballador que vai coller o tren, pois non é un after. Se é o que sai de copa, se aproveita que estás abertos, convírtese un after. Claro. O after en sí, non poden ter música, non poden ter tal, e eso se está vixando, pero claro, se se acumula xente no after en condicións, pois nas condicións nas que están, e logo pola rúa,
pois van facendo barullo, van tendo problemas, é unha intervención policial que hai que facer na Pois rúa. é que é moito redada, que día sí día tamén vemos na prensa e nos chega, aparte, un deles o temos moi próximo, vemos moito movimento policial, eso... Sí, supoño que os veciños e veciñas pois non estarán moi a gusto sempre estou seguro que actúan baixo a lei, non? Baixo un horario concreto e cos parámetros concretos. Hai un control moi estricto sobre esos locais, é dicir, para que funcionen axustándose a lei, claro. Logo que fai a clientela de portas afora é polo que hai as intervencións policiais e porque hai o máximo control que se pode ter, tamén colaborando ca Policía Nacional neste aspecto, e seguiremos moi encima deles, pero que non pensa xente eso, que un after se pode pechar. Non se pode pechar porque ten todas as autorizacións e os permisos correctamente. Cando a policía intervén neste tipo de locais, é por unha chamada, é por un aviso, é por unha filtración, é por que un acude a este local? Non ten por qué. O que acaba de dicir o concelleiro... Ou por prevención da propia policía, non? Claro, por prevención. Vale, Nós estamos na rúa, xa sabemos en que puntos e a que horas hai a conflictividade nos determinados lugares. Entonces o problema a licencia de after non existe como tal. Entonces son locais que son cafebares, non? Son cafebar, cafetería que teñen a característica que poden abrir ás 6 da mañá. Entonces que pasa? Recollen un tipo de clientela máis destinada a continuar a festa de noite que non a que realmente todos entendemos como cafebar, cafetería, que é suministrar cafés, almorzos, etc. Sí, aí almorzan cubatas. Claro, que pasa? Exacto. É verdade, almorzan cubatas, pero poden vender alcohol. Cal é o problema? É que non diferencia moitas veces... Podese vender alcohol dende as 6 da mañá xa? Nun cafebar? Sí, claro. Sí. Ti tes licencia de cafetería, Vale. bar ou chiringuito de praia, ti podes vender alcohol, non hai limitacións. Non a menores, pero sí. Sí, está claro. Vale. Entonces, claro, que pasa? A xente o que ten que diferenciar, a veciñazo que ten que diferenciar, e moitas veces costa é a actividade que exerce en todo o local, pero a veciñanza asocia o que hai fora do local co propio local. E o local de portas para foras pois ten a responsabilidade que ten, é dicir, ningunha salvo que acaba de dicir o concelleiro. Bueno, charlas que van a circular por todos os IES con xente que está vivindo a experiencia de saír primeiras veces, en fin, a pandilla, o grupo da clase, o Nadal, sempre hai unha ocasión para celebrar e o gallá, polo ben entre todos, o gallá, este tipo de concienciación vaya facendo mella algún responsable dentro do grupo lle diga ao compañeiro baixa o volume que hai xente dormindo. Aí comenzaríamos a ter unha cidade de respeto 100% entre uns e outros. Penso que este tipo de charlas traballan para iso, entre outros moitos aspectos. E xa aproveitando que temos a Xanduro aquí, Martín, non sei se queres irte porque son menos 12 minutos. Bueno, agarda aquí un par de asuntos de mobilidade, de convivencia, de seguridade en sí mesmo. 2 atropelos onte en Santiago Centro, 4 nos últimos 10 días. En fin, isto preocupa os veciños que estaban por ali. Os semáforos teñen que funcionar, máis semáforos no ensanche. Como toma esta... A ver, evidentemente, calqueira atropelo é un motivo de preocupación, pero logo hai que avaliar as causas dese atropelo. Non é o mesmo un atropelo nun paso de peóns que unha persoa que cruza por diante dun autobús ou diante dun camión en un lugar onde non ten visibilidade e o atropelan. Entón, sí que estamos facendo intervencións, fixemos hai poucos días no propio ensanche, modificamos varios cedas por stops para obligar o vehículo a parar antes do paso de cebra nos cruces con República Argentina e Frei Rosendo Salvado. Ahora hai stops. Para que? Pois para evitar moitas veces en ese tipo de zonas como ensanche, de tráfico moi calmado, que non teñen altas velocidades, pois o cede paso o que faz é ir asomando o morro do coche mentras miras cara ao lateral por si sube alguén e non estás mirando para outro lado onde se te pode cruzar un peón. Eso é unha das principais causas de tal. Non son atropelos graves, porque evidentemente non hai velocidade suficiente para facer dano, pero bueno, son preocupantes. Entón, por eso, puxemos un stop a ver como funciona, pero é un tema que estamos moi encima del, porque sí que nos preocupa calquera aumento de atropelo. Aumentar semáforos, concelleiro, pódese valorar... En algún caso concreto de... Nos, por exemplo, o que fixemos foi retiralos, non aumentalos. Claro, é que agora aos que están en ámbar. Exactamente, na contorna da Praza da Roxa que funcionaban os semáforos e tamén
se xeraban problemas de atasco de vehículos e atasco de peóns, ora puxemos en ámbar todos para que a prioridade sea do peón e está funcionando moi ben e non está xerando problemas. Eu creo que o Ensanche non é un sitio particularmente acaído para semáforos, porque, insisto, son vías relativamente estreitas, de non demasiado tráfico, xa hoxe en día non ten moito tráfico, e tráfico moi calmado. Entón, hai que priorizar o peón, e entón, de poñer un semáforo funcionando, teria que ser exclusivamente para vehículos. O peón ten que ter dereito libre a camiñar. Non é culpabilizar a ninguén, de moito menos, pero moitas veces pensamos que o paso de peón é un lugar de paso preferente, que o é, pero cunha prevención previa do peón. A ver, precaución hai que ter sempre que camiñas por calquera lado, porque pode ser un paso de peóns ou pode ser calquera cousa que te tropezas, pero efectivamente ti tes prioridade de paso sempre. Se debería mirar, claro que deberías mirar antes, porque tamén, insisto, pode haber conductores despistados, entón un pouco combinar as dúas cousas, pero a preferencia é peonil e non son no que estamos traballando, no Ensanche ter preferencia peonil. Nestes dos últimos 10 días, ten algún dato, non sei se a Policía Local, de a consecuencia dese atropelo? Ou non tengo dato? Un despiste, un non ver... A causa. Sí, a causa. Sí. Evidentemente se investigan todos, e dos últimos hubo por cruce fora de paso de peóns, outro unha crianza que cruzou por diante, baixando do autobús, non? Exactamente, ese sí que se deu a coñecer cruzou por diante do bus, entón, pues, evidentemente aí o condutor... É perigoso. Claro, o condutor non ten tempo a reaccionar cando ve. E o último que hubo no paso de peóns, pois xa foi efectivamente un despiste do condutor. O peón estaba cruzando correctamente e foi o despiste do condutor. Non tuvo consecuencias graves, pois ningún dos atropelos non é grave, eso hai que salientalo, pero sí. Por agora, pero bueno, evidentemente son preocupantes. Son preocupantes. Sí. Pero non pasa polos semáforos, que era algo que eu... Non ten relación, porque os puntos onde se producen os atropelos, non hai puntos con semáforo que se producen atropelos e puntos sin semáforo que tamén se producen. Quer dizer, non é un factor determinante hoxe en día. Virse da cerca, concelleiro. Un par de minutos. Se está falando de todo. A oposición, que os praceiros que xa están falando de que limitar o tráfico, tamén outro día a oposición, que si uns pliegos feito por capricho do concelleiro de urbanismo. Se está a falarse moito con razón, porque é unha arteria bastante importante. Virse da cerca, calquera rúa é importante, pero a virse da cerca é importante. O que sí que está claro é que va a haber un cambio. Sen dúbida. Que importante e relevante para a mobilidade en Santiago de Compostela. E moi necesario. É moi necesario. Como se está plantexando o concurso de ideas internacional, non sei como va a ser a nova rúa a Virse da Cerca, concelleiro. Pois unha vez que está nun concurso de ideas internacional, evidentemente o diseño da rúa non o fago eu, pero eu sí que quería trasladar, e facemos moito fincapé nisto, cando falamos do tráfico de Virxen da Cerca, alén do transporte público e o servicio público de taxis, etc., que esos non se van a ver afectados, nos distinguimos acceder e cruzar. Vehículos que accedan a Virxen da Cerca porque teñen que ir a algo, é dicir, Praza de Abastos, colexios, parking das trompas, o que seña, esos vehículos van a poder acceder. Nunhas determinadas condicións que xa se falará ou xa se determinarán no concurso de ideas, pero van a poder facer. O que non vamos a permitir é que se use a Virxen da Cerca como un atallo para ir do norte ao sur da cidade, ou viceversa. Esos son os vehículos que non van poder pasar. Entón, queremos tranquilizar a Praza de Abastos e a todos os negocios e servicios que hai ali, que unha rúa que ten unha concentración escolar moi importante. Colexios Santiago ten dúas rúas centrais no seu transporte de todo tipo, que é Virxen da Cerca e é o Pombal, porque non teñen alternativa. Ben, pues, o que queremos é xestionar este tráfico para evitar, evidentemente, contaminación, ruido, molestias, para que o transporte público funcione mellor, haxa moitos menos atascos, e o que teña que ir a Virxen da Cerca, que vaya porque ten que ir. Non que use, pois, como un atallo para acceder a outras zonas da cidade, que para iso hai a Avenida de Lugo, circunvalacións, ST20, incluso unha autostrada gratuita. Quer dizer, hai outras vías para facer ese traxecto. Entón, eso que vamos a limitar. E logo, o diseño da propia rúa, urbanísticamente e tal, queda nas mans do concurso de ideas. Concurso de ideas que está xa arrancando, presentando... Sí, que prazo ten ese concurso? Acabase de asinar o convenio co Colexio Oficial de Arquitectos, que colaboran neste proceso, pois os pasos que queden burocráticamente que dar para lanzarse a licitación pública dese concurso de ideas.
Bueno, eso, crítica dos praceiros, supoño que haberá medo, porque Sí, por menos suposto. coches e menos posibilidade de acceder, menos clientes. Non son menos coches, porque os Non. coches que xa iban á praza van a Vale. poder seguir indo. Vale. Son os que pasaban por diante da praza e non paraban na praza, os que non van a poder ir. Vale, doulle unha volta aí o concelleiro. Pois estaremos pendentes de algo que se está falando moitísimo, e outros moitos aspectos, pero nos quedamos en tempo. Para o Rosalía, que se vai agora mesmo Martín Camba a ofrecer esa charla, e agradecerlle a Xanduro, edil de mobilidade e convivencia. Hoxe non falamos de centros socioculturais, Outro pero outro día falaremos delo. Gracias aos dous por vir. Moitísimas Graciña. gracias.